Diga choiva, un poido con tanto poder telúrico, imos facer a presentación mundial dunha peza. Chámase a Rabaleira. Os terrícolas, os terrícolos, subimos alto da torre, Hércules, e vemos auga. O percebeiro está vendo, os carpanchos, os amarracidos, as tousas de lesque, e os coitelos de terra, os coitelos de mar, o xogadoiro, o xeboiteiro, o boi, a vaca, o becerro e o becerriño. E tamén esta pedra que lhe chaman a Rabaleira. Acabamos de estrela ali arriba no Falpón en vídeo. Un aplauso para o realizador, para Pulpiño Viascón. Está aquí Teresa, autora. Teresa, vente, coña corna. Teresa, mariscadora do Río de Burgo, gran poeta. Aplauso poderoso. E agora, antes de estrela, temos que facer unha coreografía. É o traballo dos percebeiros. O retroso día así. Coiteladas de vida, coiteladas de xa. E nos facemos como se fósemos percebeiros ou percebeiras que temos a ferrada. E traballamos co ferrada así. Coiteladas de vida, coiteladas de xa. A ver vos, un, dos, tres. Coiteladas. Vai forte. Teladas de cans. Coitelada de vida, coiteladas. O pé do Monte Castelo, a pedra da Rabaleira, da torre, con todo o poder dos percebeiros, estrela mundial, Pulpiño Viesco! Oh, my God.